Os Axóuxeres. Pintamonas. Hoxe toca disfrazarse. E ímonos disfrazar pintando unha parte do noso corpo. Contamos coa axuda da nosa amiga Xana. Pintámoslle na cara unha quenlla ben bonita. Fixádevos ben. O primeiro que temos que facer é a silueta do debuxo. Despois imos pintando con moito coidado as cores da quenlla. Xa temos unha quenlla. E moitas grazas pola axuda, Xana. Ata outra. Pelouro. Axeitar. Imos facer unhas figuras con pezas de madeira. Fixádevos ben e procurad adiviñar que figuras son. Parecerache mentira, pero non vexo a figura. Ten paciencia, xa verás. Fixemos un pato. Imos con outra. Mira como se move. Parece magia. Fixemos un peixe. Os Axóuxeres. Adiviñas. Ola, amiguiños, imos cunha adiviña. A ver se a sabedes. Son alta e delgada. Teño un ollo. Fago vestidos e non os poño. Está aberto, aseguro. Voume concentrar. Quen che dera. Veña, Roy, dalle. Todo é poñerse. Veña, que ti és quen? Claro que son quen, Moncho. É a xirafa. Bo, desde cando as xirafas fan roupa? E teñen dous ollos, non? Parece a min. Iria e Xan teñen razón. Non é a xirafa. Veña, seguide pensando. Xa sei, está clarísimo. Non sei eu se estará tan claro. Vai ser o de sempre, Roy. Ao mellor desta vez atina, Iria. Atentos todos. Non é fácil, pero voume arriscar. A máquina de coser. Pois xa me dirás onde ten o ollo. Non é a máquina de coser. Pero non vai tan desencamiñado. Seguide pensando.
tempo! A resposta correcta é a agulla. Porque é alongada e delgadiña, ten un buraquiño para meter o fío e serve para facer vestidos. Claro, fai vestidos, pero non nos leva postos. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixádevos ben e procurade seguir os pasos que se fan. Fixemos un cisne. Imos con outra. Fixemos un gato.